punto 3, que é a aprobación da conta xeral correspondente ao ano 2010. Proposta da aprobación da conta xeral correspondente ao ano 2010 do Concello de Moaña, complementando o trámite legal da exposición ao público da conta xeral correspondente ao ano 2010 do Concello de Moaña, conforme previsto no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 7 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo. E non tendose presentado ninguna reclamación, procede elevar ao Pleno como ditamen favorable da Comisión Especial de Contas os seguintes propostas de acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a conta xeral do Concello de Moaña correspondente ao exercicio económico 2010, nos termos que constan no expediente integrado por as contas anuais do propio Concello e do organismo autónomo Patronato Municipal Beira-Mar, documentación complementaria legalmente establecida, dando traslado da mesma ás entidades competentes para a súa fiscalización. Segundo, dar conta da conformidade á base de execución número 85 do orzamento co artigo 218 do Real Decreto 2/2004, 5 de marzo, dos informes sobre as resolucións de incidencia contrarios e os reparos efectuados por a intervención municipal e informe que se asunta ao expediente da conta xeral. Conocen a conta xeral, os conselleiros, se foi dictaminada na comisión, algo que... Señor Millán. Sí, alcalde. Gustaríame que lle dara lectura ao resumo da liquidación do orzamento do ano 2010, posto que non foi dado a coñecer, nin se fixo público, como é habitual. Na conta da liquidación xa non lle pido a conta xeral, solicitolle que sabe que é o resumo de todos os datos da execución do orzamento correspondentes ao ano 2010, onde se ven as magnitudes de ingreso e gasto e, por lo tanto, de déficit ou superávit correspondente ao ano pasado. Informe de intervención. Pasamos ao punto octavo do informe de intervención. Ou prefieren que lle lea todo? A liquidación? Non, o extracto de liquidación. Penso que no informe que está... Pero parece que hai un caldo aí encima da losa. O informe de intervención leouse xa nas dúas ocacións, por lo tanto... Alcalde, disculpa, retiro a miña. Está.
Pero mira, pasamos a ler o informe de intervención. Retiro a miña solicitud. No, pero bueno, o informe de intervención non teño problema en ler, está aquí por intervención. Pero non leches na comisión me dura como 25 minutos a lectura. Bueno, eu non teño inconveniente, porque aquí nós temos un informe de intervención da Comisión Especial de Contas da Junta Xeral do 2010. Non, retiro a solicitud, simplemente... Bueno, se lle será trasladada por a interventora, porque, bueno, esta interventora non asistivo pleno. Simplemente quería escoitar da súa voz, ou da do Conselleiro de Facenda, que no exercicio orzamentario correspondente ao ano 2010 houve un resultado positivo de 144.000 euros de máis ingresos que gastos, que despois quedaron en pouco máis de, quero recordar, 2.000 e pico, cerca de 3.000 euros positivos, unha vez que se fixo o de restar os gastos dos anos anteriores e os ingresos, sumar os ingresos do ano 2011 que xa se recibirán no ano 2010. Al final quedou un resultado positivo de cerca de 3.000 euros. Importanos que se coñeza, porque cando estamos falando dos orzamentos do Estado e das comunidades autónomas, un déficit aproximado para este ano 2011 do 6% do PIB, e iso sería aceptable para sería a marcha da economía do Estado. No ano 2010 o Concello de Moaña foi dos poucos concellos, non dos moitos, na que se conven con a man, pero non dos moitos que tivo un resultado económico favorable. Interéseme que se saiba, porque en lugar de dar conta da liquidación do ano 2010, o Goberno Municipal, alá polo mes de xullo deste ano, o que fixo foi facer público que o anterior Goberno Municipal estivera maquillando os datos, planteando a liquidación do ano 2010 mediante o non recoñecemento de facturas que despois se pasaron a recoñecer durante o ano 2011. Unha operación que fan todos os concellos, que fixo este concello todos os anos, e que non queda máis remedio que facer, non queda máis remedio que facer ante a existencia de facturas que non poden aprobarse no ano. Pero prodúcese un ano, e outro ano, e outro ano, e non desfigura para nada a conta final do resultado. Quería que estas cousas se aclarasen, porque nunca houve momento para aclaralas. No ano 2010, uns ingresos moi limitados, moitas dificultades económicas, unha reducción moi importante dos ingresos do Estado e unha caída moi importante dos recursos propios derivados da construcción e da xestión urbanística. No ano 2010, volvo a repetir, aínda así e facendo un gasto considerable, importantes investimentos que disfrutan todos os mañeses, pois o Concello de Moaña tivo un resultado económico favorable. Bueno, eu simplemente todos sabemos que a conta xeral foi dictaminada para os ensaios das comisións, unha comisión fora retirada, por non se traer. En ningún momento se nos pediu esa documentación, aí hai toda a documentación, tanto hai a máxima transparencia. As contas do Concello, xa son conocidas por todo o mundo, pero eu, para tranquilizar os veciños, simplemente teño o informe da interventora deste Concello e vou a pasar a ler o último párrafo para que nos quede constancia a todos e que conste en acta cal é a situación do Concello. Non hai nada que ocultar, simplemente hai que dar a máxima transparencia, porque entendemos que debe ser así, para ben ou para mal. No Concello de Moaña, ata destes bens, a contabilidade realízase en función das obrigas recoñecidas para cada investimento sen que se asuste o documento no que informe sobre se procede eventualmente a incorporación no activo dos gastos correntes, soportados polo Concello de Moaña e relacionados con este mobilizado. 2.
Os criterios de valoración do inmobilizado indican que en todos os casos se decidirán as amortizacións prácticas que se establecerán en función da vida útil do ben, atendendo á depreciación que normalmente sufran polo seu funcionamento e uso e disfrute sen perxuízo de considerar tamén a solvencia que pudera afectarles. Neste Concello ata o 2006 non se efectuaron dotacións para a súa amortización dos bens que forman parte do seu inventario, polo que o valor neto contable dos mesmos non reflicte a realidade desta agrupación. 3. Os datos que nos ofrece o balance da situación en relación cos bens do inmobilizado non reflicten a realidade actual ao carecer dun inventario de bens debidamente actualizado. Sobre este punto debemos recordar que o Concello de Moaña dispón de un libro inventariado aprobado polo Concello no pleno día 30 de abril de 1993, en que consten expedientes de rectificacións anuais, notificación do inventario co valor de cada renovación de cada corporación. 4. A conta 569 formalización reflicte un saldo de 12.213,32 euros. Este o saldo era o que ata o exercicio 2009 se recollía na conta 566. Saldo proveniente do ano 1992 e para que non se dispoña da información extracontable que permite identificar a súa natureza. 5. O saldo en concepto no orzamentario dos valores recibidos coas finanzas definitivas non se corresponde coa realidade, carecendo esta intervención da información contable ou extracontable que justifique a procedencia deste saldo. A existencia deste saldo desvirtuará a imaxe fiel do patrimonio da entidade. A vista do contido da conta xeral e salvo observacións efectuadas no presente informe, non existen outras observacións que efectuar o expediente. Non obstante, a corporación acordará o que estime procedente. Este é o que di a intervención deste Concello e, por lo tanto, é o que eu agora mesmo lhe podo dar. A máxima transparencia, a máxima información que pode haber. Se hai alguna documentación máis que necesitan, sabe que o Departamento de Intervención teñenas a disposición de calcar membro da corporación. Sí, estou perfectamente de acordo co que di o informe da interventora, como antes o expide o informe do interventor. Ahora ben, creo que eses párrafos que leo, que non é interese en polemizar, non teñen absolutamente nada que ver co resultado orzamentario, nin co resultado de tesorería, nin con nada disso. O que van a dicir é que o Concello de Moaña carece dun inventario de bens e, por tanto, o inventario de bens é do ano 1992 e ten máis do que reflexen os seus números de contas, porque, efectivamente, desde o ano 1992 se construíron edificacións, se recibiron inmobles, se adquiriron terreos, se aceptaron cesións, e iso ten un valor numérico. Ese valor numérico non está contabilizado e, por tanto, non podemos saber cal é o valor do noso inmobilizado. En calquera caso, o valor do noso inmobilizado, restándolle aquilo que sexa o noso gasto para conseguir ese inmobilizado, que sean ou ben os cartos que temos en créditos, que o Concello de Moaña ten en créditos, ou o que hai que ir pagando por casos de renting ou de leasing, pois tirando eses casos sempre será un resultado a beneficio do Concello de Moaña. O que posúe o Concello de Moaña, sen embargo, digo moi ben a interventora, como dixo antes o interventor, pois non recolle exactamente a situación de todo o que é o patrimonio e, por lo tanto, de todos os bens do Concello de Moaña. Pero en favor, o día que iso se faga será en favor dos nosos bens. En segundo lugar, o que di sobre o saldo non orzamentario, efectivamente, a non orzamentarios, sabe que o presuposto do Concello ten dúas partes, o que é o orzamento en sí, e outra parte na que se imputan ingresos ou gastos que non se corresponden coas previsións orzamentarias, o que hai que dispoñer deles obrigatoriamente sen poder atender as previsións orzamentarias e que deben incorporarse ao orzamento. O que ven dicirnos aí a interventora, como antes o dixo o interventor, é que así como se fixo de maneira coherente
cuidadosa a partir do ano 2006, desde que tivemos un interventor estable. Sen embargo, nos anos anteriores, durante moitísimos anos, non se fixo esa atención ao tratamento dos gastos e ingresos non orzamentarios, non se fixo co cuidado que requería, e, polo tanto, hai imputados a non orzamentarios gastos e ingresos dos que non existe unha xustificación clara. Voulle poñer un exemplo. Entre usted e máis eu, creo que este ano liquidamos unha cantidade de 42.000 euros duns atrasos que había con Augas de Galicia, con base no canon de aguas do ano 2004, creo recordar. Eran ingresos que figuraban en non orzamentarios, que en algún momento recibiu o Concello da Oral, por ser de exercicios pechados, por non estar previstos no orzamento, se meteron a non orzamentarios, e agora dispúxese deles para pagar o que era unha reclamación que no seu momento fixo Augas de Galicia sobre esa deuda. Unha das cousas que o Concello terá que abordar no seu momento, que penso que non é este, penso, se o Concelleiro de Facenda opina de outra maneira, el obre o seu saber a entender, pero creo que non é este momento, é, efectivamente, aclarar e limpar o que os ingresos e gastos non orzamentarios, moitos deles, a inmensa maioría deles, que non se sabe nin de onde viñeron, nin onde foron. E o que está dicíndonos é que unha vez volcado o de gastos e ingresos non orzamentarios sobre o orzamento do Concello, modificaría tamén o remanente de tesorería. É o que nos está dicindo, simplemente, nada máis. Alguna intervención máis respecto á Junta Xeral? Procedemos entonces a votación. Votos a favor da Junta Xeral? Non hai votos a favor. Abstencións? 7.